O alcalde Manuel Ruiz e o reitor da Universidade de Santiago, Antonio López, asinaban esta mañá o convenio de colaboración que converterá a capital Barbanzá en sede permanente do programa universitario para maiores, a primeira que se dá fora das cidades nas que a USC concentra a súa actividade. Un feito que destacou o rexedor ribeirense na súa intervención. Que é unha satisfacción que sea Ribeira precisamente a primeira sede permanente deste cuarto ciclo. Seguramente este exemplo pois seguirá avante en outros lugares, pero a satisfacción ben motivada porque supoño que se somos a primeira sede permanente é porque non o Concello, senón os habitantes de Ribeira así o quixeron a través sempre do interese que teñen en participar en todas as actividades que a Universidade de Santiago fai. O máximo responsable da Universidade de Compostelá incidiu tamén neste feito, o tempo que destacou que a acción permitirá poder seguir achegando a institución académica á cidadanía. Me parece que é un proxecto moi bonito, moi interesante, responde a unha idea clara e é que temos que achegar a universidade á cidadanía e unha forma moi fácil de promocionar este achegamento pois son iniciativas como esta onde queremos crear puntos nos que a cidadanía poida disfrutar desta formación non tan reglada, pero sí interesante. O programa destinado a maiores de 50 anos arrancará o vindeiro martes 5 de novembro, ás 4:30 da tarde, no Centro Cultural Lustre Rivas, con fundamentos do dereito. Tamén se impartirán outras materias neste curso, como é o caso de iniciación á bioloxía humana, informática básica, xeografía de Galicia ou a política hoxe. O curso estenderase ata o 17 de xuño, e toda a programación comprende un total de 4 anos, logo dos cales aquelas persoas que a completen obterán unha titulación expedida pola propia USC.